Volantes, mecos e maragatos volven este domingo Lambedoiro a Santiago da Riba para dar comezo o entroido ribeirao. O meu personaxe é maragato peliqueiro, que é o guardián do, do entroido. É o que se asegura que a xente non se meta con os personaxes do entroido a abrir camiño cando, cando non, non hai abrirlle paso a ese volante. É, antigamente, este personaxe o que facía é infundir medo. Canto máis temor tubera, moito mellor. A Asociación de Amigos do Entroido Ribeirao presentaba hoxe, na aldea onde se celebra, esta festa ancestral que organiza coa apoio da Deputación, que achega 3.000 euros. Noso que queremos facer coa, coa contribución que dende a Deputación facemos, que é a principal patrocinadora xunto cos veciños de, de Santiago de arriba, pois é poñer en valor este, esta riqueza inmaterial coa que contamos, e dende logo que non podemos deixar pasar, porque e forma parte da nosa tradición. Os veciños recuperaron esta tradición no ano 2000, froito dun traballo de investigación que manteñen aberto. Eu nestes momentos estou vestida do personaxe do volante, que tal vez sea o personaxe máis coñecido do Androido Ribeirao. Os antropólogos identifican o co señor feudal, o rico que ten os seus criados, que son os malagatos, que era o que cobraba os impostos. Os volantes levan 22 campaiñas de gando, coas que se fan notar. Van compostas como se fora unha escala musical, hai machos e efemias, entonces hai que danzar un determinado ritmo pa que esas campaiñas sonen todas ao mismo golpe e den esa tonalidade e esa e ese timbre que é es espectacular escoitalo. Como ven sendo habitual, no Ribeirao xuntanse máscaras doutros entroidos tradicionais de Galicia. Este ano proceden de Viana do Bolo, Vilariño de Conso e de Castrelo do Val. Que o que tratan é de achegar a población máis pequena, os nenos, precisamente a esta celebración para que non se perda. E non reivindicamos que a Xunta de Galicia, que a Administración Pública que ten as competencias reais para a conservación do patrimonio, faga, ademais dun recoñecemento, unha aportación económica. O domingo lambeidoiro seguirán o corredoiro, o domingo e o martes de entroido. Catro xornadas para achegarse, sen dúbidalo, a aldea chantadina de Santiago da Riba.